normalmente, ¿no? Andamos a leer fuera de xogo, por aí, ese tipo de lecturas que ao mellor son sempre un pouco mesmo, ¿no? Un típico adolescente, non problema. A mí, ao principio, non me enteraba moito a primeira parte, pero logo na segunda xa todo, o sea, a primeira creo que está un pouco, son cousas que non teñen moito que ver entre sí, pero a segunda xa teñen que ver, o sea, o primeiro que non entendi foi os tres primeiros, depois os que entendi un todo, e o que máis triste pareciño de que sempre lle tocaba a rapaz e non lle so a min. A min deu-me pena cando estaba cantando a canción e saio para aí que pegaba de un tirón. Que pasou aí concretamente? Pero o rapaz despois seguía cantando. Que o rapaz non sabía o que cantaba. E o pai que xou que se estaba burlando dele. E que o pai sabe perfectamente que non entende. O que pasa é que necesita desafogar, sí, a súa frustración contra o... Pero por qué? Porque é moi triste que este apegado a súa vida dele. Eu penso que o seu apoio era o irmán pequeno, Luís. A mellor é realista, pero que fai bastantes anos. Pero tamén era raro que cando faltaba tantas veces ao colegio que non se preocupara nada aos profesores, é iso. E falando de profesores, é importante que vive unha profesora que aparece por aí. Sí, cura das flores, é que me dá gosta. E roubar as flores por culpa de que liberan no jardín sen flores. E que vos sorprendeu máis? Que cosa así un pouco? Non falar a coa planta. Falar a coa planta, que a planta lle falar a ele. Non é importante a planta de cada xa irmã? Sí que é importante, porque ele contaba de todo o que lle pasaba a planta. Pero eu creo que era superdotado, porque xa, sin ir ao colegio, sabía ler. E aos 5 anos. E sabía inventar tantas cosas. E se interesaba tanto por as palabras que non entendía. Prima Luís, o neno e nos pequeninos que se dera conta grande que o pai estaba moi triste na Navidad porque se dixera iso dos regalos. E o pai estaba adiante. Que o libro é para nenos tamén pequenos e que ao mellor eu creo que este libro de nenos pequenos ao principio xa lhes parecería moi largo, moi longo e despois que ao mellor non lhes gustaría. A mín de veces sorprendeu-me de que lhe dixas a Pórtuga de que ele é seu filho. Sorprendeu-se? Sí, sí. Porque había de pai depois de xa no último capítulo, cando estaba no colo de seu pai, dixo ele, que quererá este señor que me colle no colo? Meu pai e meu pai se morre. Ele ao final foi como a coiraza, como unha armadura para defenderse do que lle fai dano, efectivamente. Denuncia, pai. Se ele fala o que lle fala, este non é o que lle fala. Pero me parece un libro interesante, sobre todo porque está desde o punto de vista do neno, onde hai a recusación de vocabulario do neno, pero bueno. Eu sempre puse ese adxetivo de diferente, distinto. Eu cando dixeron no colegio do Portuga, eu ainda pensaba que se iba a recuperar do hospital. Claro, que non queremos que se xa unha realidade tan fuerte, non? Sí, queremos esa realidade.